que tal, generosa? Boas noites, Jallón. Boa noite. Pero xa está aquí outra vez a quirica esta. Como? No, a señora de Palmírez, señora de Palmírez, generosa. Mira, Xa se Jallón, coñecían, creo. Esta señora ten o carné. A ver, carné, luego No no te voy a chegues tanto. tener carné, yo tengo una llena de carné, señora. ¿Cuál? El del club de golf, el de las señoras bien de la parroquia, el del yate, vamos, será por carnés. Eu dixo o carné de explotación. Ah, no, de explotar yo no tengo carné, señora, porque es que yo no le trabajo, ¿sabe? No le tengo necesidad. Pues nosotros nadamos en la ambulancia, señora. Claro. Jallos. Mira que como non che teño o carné vas a meter nun lío que che vai caer un puro que agora non andan como nada, Pero que carné? O carné ti non sabes que agora pos polos e pas polas e pas pitas hai que ter carné. Que che ven o seprone... Pero pa que necesita ela o carné dos polos e das pitas? Pois con esta pinta faltame el cielo se non é unha jaliña mala centella. Parece que creo da cirdeira espetou a cabeza no rego. Ai, Jesús bendito. Vamos a ver, esta señora se cree que no me estoy a dar de cuenta, ¿sabes, Esteriña? Pero es que me llamo gallina. Sí. Y por muy pechado que hable el gallego, yo es que soy muy lenguada y me doy de cuenta. Y yo quiero que alguien de la dirección venga aquí a pedirme disculpas. José Ramón, yo esto no lo tengo que aturar. Bueno, yo voy a llamar a mi abogado y ya vos podéis preparar porque vos voy a poner una querella. No puede ser, ¿entiendes? Las cosas como son, no puede ser. Bueno. Dixo que iba a poñer unha querella. Unha querella, sí. Claro, Con unha enfadouse. bella tamén. Bueno, a Ai, ver, non Jesús quente bendito. máis a situación, generosa. Pero que espantallo de muller, eu non Bueno. vin cousa igual. Ai. Sabes generoso. que vos encontrades sempre estades É igual. como no entroido, que veñen ali nas carrozas, igual. Bueno, a ver, non ven Lisardo, logo ven usted esta noite. Como Non, hoxe veño eu, home, que teño Vale, que vale. falar aí un asuntiño Correcto, co usted doutor lle un Bellín. saúdo a Lisardo nosa parte. Bueno. Estará mirándonos igual, non? Sí, seguramente, Vale. é o Saúdo, que fai. Lisardo. Beber Bueno, vaya- viño e ver a tele, vou malá. Vale, está ali. Bueno, ala. Permiso, Está ali Belén Esteban. Ali. Pasa. Dios mío, querido. Vaya espantallo de muller, ó. E toco en todos os sitios. ¡Hombre, Buenas generosa! noites. ¡Qué alegría, Vela! ¿Qué tal? Sí. Muller, ¿cómo está? Qué guapa ven usted siempre, tan elegante, tan... Que pelota se De verdad, E non lle paso a bici. Ten usted unha elegancia innata, generosa, ¿verdad que que sí? nata trae así. Sí. Cando Trae me se nata, vaca séntese. por caldeiro fajo nata. Séntese, muller, séntese, póñase cómodo. Qué alegría, de verdad, tira na consulta. Non sabe o que me alegra. Bueno, dígame entonces, a ver, en que lle podo axudar? Que viña hoxe? Veño porque díxeme Jesús a da cima que é unha veciña que teño ali a da cima do pueblo, non sabe? Home, non cae. Unha que é fea como un demonio que ten uns dentazos, parecen dous sachos. Sí, home, sí, Non me ten dou que se conta. dar conta. Que é unha porcallona que non se lava por non gastar o xabón, home. Bueno, non será Non, pa tanto. sabe quen lle digo? Non cae o Que generoso. sempre foi unha pelandrusca que anda con canto can e jato aí, ve. ala, Somos moi amigas. No, sí, oxe, oye, Sí. ves, conócese que son moi amigas, sí. Sí. Xa vexo eu que... Por mandoume Teño Vilela. moita amistad, pero... Vale, pero mandou na vir... Mandou na vir, pero que mandou vir, porque non sei, se non me di, eu non podo adivinar. Díxeme que viñera aquí un dos te mexarlle. Como? Vamos a ver, como mexarme? Sí, dixo, mexarlle nun vaso. Un vaso? Un vaso xa o trouxen eu. Trouxe un vaso de mexo. Trouxen o caldeiro. Oh, no, No, fíjate, porque é que deixe. eu cando empeza a mexar non lle dou No, para. xa vexo, pero cuidado co caldeiro non me va a dar a Sí. volta, Mi madre querida. Ela díxome que ela tamén veu aquí un dos te mexarlle para saber se estaba embarazada. Como? Para saber se estaba embarazada. Claro. Xa empezo eu Porque a entender. vou dicir unha cousa, doutor Bellín. Dígame. Eu non sei se non lle estarei encinta. Pero vamos a ver, señora, ¿cómo va a estar usted en cinta? Home, ¿qué cinta? Pois mire, pa aí que barriga se me está poñendo. E teño unha chea de entollos. E teño unha fama todas as horas que eso mete medo. Usted parece que estarei embarazada. Pero vamos a ver, ¿cómo va a estar usted embarazada? Me no digan tonterías. ¿Cómo va a estar una señora de su edad embarazada? Es imposible, me va a estar usted embarazada. Por el amor de Dios. Non me estará chamando bella? No, vamos a ver, por partes, tampoco yo estoy chamando bella. No, o que pois. pasa é que estou dicindo que ahora ten usted unha edad. Además, digo unha cousa. Si estuvera, no caso de que estuvera usted embarazada, Sí. o rapaz sería de Lisardo ou como se... Pero
Pero este por que me toma, mala centella? No, no, A no. sucede encima hai unha no pueblo e chega a ver. Va, Eu non va. mando deitando por aí con calquera. Xa sei, muller, xa sei, a ver. Decía porque, a ver, como lle explico, Lisardo agora xa ten unha edad. Digamos que Lisardo que é sacarino agora, para que me entenda, non sei se... Non me estás dando pata. Como? Que Lisardo agora é sacarino, non sei se me entende. Sacarino. Sacarino. Sacarino, eso non é o que se lle botou ao café en vez do azúcar. Por eso mismo, muller. Porque endulza, pero non engorda. Eso ahora non engorda, olvídese. Eso... Como? Sacarino. Non sei se o entende. Ahora, bien. Endulza, pero non é... No, olvídese, buen hombre. Eso E la hora xa lle endulza pouco tamén. Sí, xa, imagino. Agora Lisardo xa ten as balas do fogeo. Ainda bueno, se vai tindo algunha baliña de vez en cando. Pero logo, Ai, se non Dios estou embarazada, que teño logo? Por que teño esta barriga? Ya non está embarazada, a ver, o da barriga, eso poden ser diversos factores, a ver. Estou enxedirme. Sin examinala, xa mirando desde aquí, digo eu, que eso que ten usted son gases. Gases. Casi seguro, 100% que son gases. Pode ser. Sí, home, sí, seguro, que seguro. Así que teño que facer logo. Home, vamos a ver, muller, o dos gases, primeiro de nada, debería usted sacarlle os callos e as fabadas. Bueno. Eso por gases... É o que máis me gusta. Xa, claro que é o que máis lle gusta. Pero ao médico, o que máis te gusta é o primeiro que che quita. Pero vamos a ver, pero eso non llevo, generosa, non llevo, home, non llevo. Ademais, eu que sei, mire, pode usted facer moitas cousas para os gases, mire, camiñar é moi bo, vale? Camiñar. Camiñar. Gimnasia é moi boa para os gases tamén. Oi, centella gimnasia fajo eu co sacho. Co sacho? Tuve que sachar eu as patacas todas e rendalas. Xa. Que Lisardo é un lambón. E di que está mal do lombo e marcha pa taberna e teño que andar eu co sacho. Xa. Fajo máis gimnasia. Pero eso non é gimnasia, generosa, eso non conta como gimnasia. Non conta. Eso non va, se quere ir a gimnasia vai aos martes no ayuntamiento, hai gimnasia ás tardes. Vai ali, apúntase, se verá que ben lle vai. Atrapallada esa mala centella que van a relerches todas da parroquia, ali. Bueno. Falar mal dunhos e doutros. Xa estamos Que criticando. teño unhas lenguas que parecen víboras. Sí. A la Solo centella elas, armate. Pero mire, escoite, outra cousa que pode facer usted na casa, un ejercicio que yo dou para facer na casa. Sí. Saltar. Saltar. Dar saltiños é moi bo para mobilizar eses gases e axudar a expulsarlos máis fácil. Aquel home debe ter gases tamén. Aquí Se leva saltando un cacho. xa ten cara de ter gases, Saltar. é verdad, xa ten cara de ter gases. Pero saltar como? Saltar, a ver, póñase aí de pé, a ver, vamos a ver unha prueba, póñase aí de pé, mire. Vamos a ver, usted dea pequeniños saltos, a ver, así saltiños, así. Pero máis ímpetu, hombre, máis forza aí, venga, aí, máis forza. Aí, repita así para que se movilizo. Aí empeza a movilizarse. Ai. No, cuidado. Cuidado que vai facer, Oi, generosa. Generosa. Que vai, generosa, me cago en la leche, generosa. Generosa, de aquí no, home, por Dios, home, polo amor de Dios. Ai. Home, por favor, pero aquí Ai, no. que a gusto que dei, mala centella. Home, non vai quedar a gusto co que botou aí. Oigo. Por favor, home. Escoite. Que quere, home? Foi mal de santo. Váyase daí. Oiu, Pero generosa, por Dios. que dei no ceo. Non iba a quedar, no quedou usted no ceo, nos quedamos no inferno, home, por favor. E ahora yo marcho. Marche. Marcho que deixei unha porta no luz. No, sí, vai. Xa lle pagará a Lisardo. É igual, nada. Deixa a porta aberta a salida. Home, por favor. Ai, ó. Bueno, faicheme vou, Ala, de outro día. Muy bien, bueno, que nos saludos a Lisardo.